Máis dun cento de persoas participaron no primeiro obradoiro integrado de emprego que promove o Concello de Ribeira co apoio da Xunta de Galicia do Sistema Público de Emprego. Mira, pois este ano foi o primeiro ano no que o Concello de Ribeira tuvo este programa de integración de emprego, polo que resolvemos ao cabo da finalización nestes momentos na clausura, foi un resultado moi bo, moi positivo, a xente moi implicada, as técnicas maravillosas, implicadas, con conocemento do traballo que estaban facendo, expoñéndose, falando cas empresas para mediar e que tuveran estas persoas tuveran a integración a través de formacións nas empresas. 12 persoas foron as que se beneficiaron este ano de poder facer as prácticas en empresas, e foi tamén un paso para que elas puderan, en algúns casos, pois, iniciar no seu mundo laboral, iniciar ou volver a levar no mundo laboral. O obxectivo desta iniciativa, clausurada hoxe, era proporcionar itinerarios formativos individualizados para mellorar a empregabilidade dos participantes. O máis importante do Programa Integrado de Emprego é a individualización dos itinerarios formativos. Nos, nunha primeira fase, facemos a de captación. Cada participante preséntanos as súas características, nos buscamos o itinerario laboral e formativo máis axeitado a cada un. Formación teórica e práctica, e tamén temos a posibilidade de prácticas profesionais non laborais, facendo prospeccións en empresas da zona e en sectores de referencia. As cifras avalan os bons resultados cun índice de inserción laboral do 46%, por riba do obxectivo inicial fixado nun 35%.